Acna, os mariñeiros da Terra de Xeo, unha nova publicación de Editorial Galaxia, na que a protagonista, que é unha nena inuit, que se chama Acna, di unha cousa que se reflite na contraportada do libro, que o que engloba, digamos, todo o libro. O xeito en que nos coidemos a nosa contorna será como nos coide a Nai Terra. Fala da súa aldea, na cal viven en iglús, e di que eles se encargan de coidar moi ben a súa contorna, non? Son cazadores de baleas, pero unha vez un día ela pregunta a seu pai que por que cazan únicamente unha soa balea ao ano. Entón o pai dille que realmente non necesitan máis, entón para que van a cazar máis por cazar si eles só necesitan unha para subsistir, non? Pero un día aparecen de repente unha chea de baleeiros e as baleas desaparecen. Entón a partir de aí Agna faise varias preguntas e digamos que pouco a pouco esta frase de o xeito en que nos coidemos a nosa contorno será como nos coide a Nai Terra é precisamente o que a ela lle pasa. Así que nos sirve para coñecer un pouco máis o xeito de vida dos Inuit, porque tamén nos fala de como viven, e tamén para que nos deamos conta precisamente deso, de que temos que coidar a nosa contorno.